Gracias, profesor Sabucedo, por ser respetuoso co tempo. Imos ver se se mantén esa esperanza 10 meses despois, dúas convocatorias electorais despois tamén do 15M, e o tempo agora de Fabio Gándara, santiagués, un dos líderes dese movimento 15M. Cando queiras. Ante todo, daros as gracias por a oportunidade que me brindades de falar na miña cidade. A verdade que é un placer estar aquí. A miña intervención pasará por facer un pouco unha retrospectiva desde o día 15 de maio, os precedentes hasta a gran manifestación cidadá, como surdiu este movimento, como se preparou esta manifestación, coñecer tamén un pouco o contexto que deu pé a esta manifestación e as chaves do seu éxito, que coincidirán bastante, pois, eu penso, co análise que se acaba de realizar, e determinar un pouco a evolución que se seguiu nestes últimos meses, un pouco as posibilidades de futuro que agora mesmo ten este movimento, tendo en conta tamén a nivel un pouco máis concreto en relación co título desta mesa redonda, en relación á desafección co sistema democrático representativo, a necesidade de clarificar un pouco as posicións do movimento 15M, en concreto Democracia Real Xa, con respecto a esta cuestión. Como todos sabedes, o 15 de maio tivo lugar en máis de 60 cidades de toda España unha serie de manifestacións cidadás multitudinarias. Nese momento, colleuse a todo o mundo completamente desprevido, é dicir, tertulianos, periodistas, políticos, de repente sorprenderonse vendo a decenas de miles de persoas na rúa sen saber de onde saíron. Unha das anécdotas que mellor representaba isto é a que precisamente refería tamén coa cuestión da roda de prensa. Nos unha semana antes convocábamos unha roda de prensa na que únicamente acudiron dos medios tradicionais, o País e Público, e únicamente un dos dous pudo publicar no periódico. Como nos comentara esa rapaza, o seu xefe decía: pero isto de onde sai a internet, e iso de Twitter que é, eso non sirve para nada, isto non vai ter éxito ningún. Sinceramente, pois isto demostrou a brecha digital que existe en moitos aspectos do noso país, en moitos ámbitos do noso país, e realmente pois o pouco actualizados nese sentido que estaban pois tertulianos, políticos, medios e demais. Porque precisamente o éxito desta manifestación ven do uso dunha ferramenta esencial: as redes sociais. O grupo organizador foi o grupo chamado Democracia Real Xa, caracterizado en principio por o seu partidismo, por non estar afiliado en unha escola de pensamento, asociación política ou sindical previa, e de tentar utilizar unha plataforma cidadá que capitalizase a reacción dos cidadás no seu conxunto contra a indignación que causaba a situación política e económica, organizándose a través destas redes sociais. De feito, este grupo partiu aproximadamente no mes de xaneiro de 2011, cando activistas da rede, blogueiros, persoas que participaban en foros, pero en definitiva cidadáns normales e correntes, indignados, que moitos deles nunca antes participaran en ningún movimento político ou social previo, comezan a discutir utilizando estas novas ferramentas e dándose conta da coincidencia con moitos cidadáns cos que non existía un contacto persoal directo, pero que, grazas a estas herramentas, poden poñer en común diferentes sensibilidades ideolóxicas e políticas e darse conta de todo aquilo que os une. Pouco a pouco vaise articulando este debate en un grupo de Facebook, en un principio cun nome un pouco rimbombante, Plataforma de Coordinación de Grupos por Movilización Cidadá. A verdade é que non foi unha gran operación de marketing este nome, pero digamos que fixemos un gran traballo contactando con xente de moitos ámbitos, mandando emails, invitando a xente de todo tipo a participar en un debate neste grupo en Facebook, e a partir do cal vai surdindo un debate de ideas, unha permanente tormenta de ideas virtual, na que surde un eslogan, unha data de movilización, un manifesto, unha serie de propostas que nos poñen a todos de acordo, e finalmente concretando esa data, o 15 de maio, e un lema, Democracia Real Xa, que finalmente será o nome que dé nome á plataforma en si mesma.
Por lo tanto, encontramos, como digo, en primer lugar, un punto fundamental, a importancia destas redes sociales. Hai que ter en conta que as mesmas son unha ferramenta, é dicir, é preciso ter en conta ese contexto previo, pois que antes o profesor nos explicaba, é dicir, non podemos falar únicamente como moitos teñen a tentación de facer das redes sociais como único detonante desta nova forma de protesta. Ten que haber unha percepción de injustiza detrás, ten que haber un sentimento, como ben explicaba, de que estamos en unha situación desfavorable que pode evolucionar a unha situación mellor a que temos dereito, pero ao fin e ao cabo non podemos obviar a importancia desta esencial ferramenta. Sen esta esencial ferramenta non poderíamos ter acadado isto por unha simple razón. A sociedade civil en España ten brillado pola súa ausencia durante os últimos anos. Desde a chegada da democracia, a sociedade española non se caracteriza precisamente polo seu nivel de sindicación, polo seu nivel de asociacionismo. A xente actuou sempre de forma moi individualista e por identificacións partidistas que teñen máis dun componente de forofo futbolero que de realmente activismo continuo no día a día. Por lo tanto, estas redes sociais suplen esta ausencia dunha sociedade civil e permiten poñer en contacto a estas persoas de forma sinxela. Eu creo que a importancia é fundamental. Hai que diferenciar, no obstante, as dúas principais que se utilizaron ao longo desta preparación da manifestación do 15M. Por un lado, temos Twitter. Twitter foi esencial para crear unha viralidade informativa, é dicir, é un medio de comunicación instantáneo que permite que miles e miles de persoas en todo o país compartan rapidamente convocatorias, información, noticias e datos. Por outra parte, temos a plataforma de Facebook que permite unha organización máis estruturada no tempo, é dicir, Facebook estruturábase máis como a xente que quería participar máis activamente nesta preparación das manifestacións, máis creando grupos de debate nas que se desenvolven debates máis continuados no tempo e máis estruturados, non unha ferramenta tan instantánea como Twitter, pero permite unha organización maior dunha plataforma como foi Democracia Real. En canto aos antecedentes que, como digo, non poden ser obviados ao marxe da utilización destas ferramentas, pois moitos deles coinciden cos expostos. Creo que a percepción da clase política en si mesma como un problema, como determinaron as enquisas do CIS dos últimos meses, unida coas políticas do Partido Socialista que traicionou a parte do seu electorado, cedendo intereses a actores internacionais económicos e financeiros antes de servir as necesidades dos seus propios cidadáns. Unha crise económica que sirve como detonante, pero que realmente non é tampouco a única causa, sirve máis ben como espoleta que prende a mecha, pero realmente dá conta dun malestar existente detrás. E o contexto internacional, por suposto, as protestas que teñen lugar en Islandia durante os anos 2009 e 2010, que rematan coa negativa do goberno de rescatar os bancos e o inicio dun proceso constituinte protagonizado polos cidadáns. Este feito dá unha esperanza nova á cidadanía aquí en España e dá un exemplo claro de como nun país desenvolvido podense utilizar as redes sociais e os resortes da cidadanía para cambiar o modo de funcionar a nivel político e económico. A onda de revolucións no mundo árabe tamén é esencial. Hai que ter en conta que o contexto é completamente diferente. Non podemos olvidar que aquí estamos loitando por mellorar a nosa democracia, ali estamos loitando por chegar directamente a unha democracia representativa desde uns réximes completamente dictatoriais. Pero sí que existen bastantes elementos similares. A utilización das redes sociais como ferramenta fundamental, cos chamamentos ás manifestacións a través de internet, o descontento político unido a un descontento económico, a realización de manifestacións pacíficas nun principio en todo o país, pero centralizadas nun macrocampamento na praza central da capital. É dicir, hai moitas cuestións en común, aínda que o contexto é bastante diferente. Así mesmo, pois tamén o ciclo de movilizacións que se está producindo no noso país, co antecedente claro da manifestación de Juventud Sin Futuro o día 7 de marzo, que esta organización pois tamén tivo un papel relevante apoiando esta manifestación do 15 de maio. E finalmente, pois a falta de legitimidade de resposta de moitos outros actores sociais tradicionais, principalmente de sindicatos ou organizacións non gubernamentais, debido á súa dependencia e proximidade ao goberno en canto a relación con subvencións e demais, que produciu que deixasen de actuar como actores políticos con unha ambición de cambio e adoptase unha actitude moito máis conformista, que deu lugar a un espacio en branco que tivo que ser ocupado pola ciudadanía autoorganizada.
Cales son as chaves para o éxito? Como digo, pois a utilización das redes sociais como ferramenta que pode suplir a sociedade civil, a independencia que permiten estas redes sociais con respecto a estas organizacións máis tradicionais, e, por suposto, o uso da linguaxe. O uso da linguaxe é fundamental, o exemplo do manifesto é algo esencial. Preténdese escapar do políticamente correcto tendo as cousas claras, pero sen caer nunca en clichés ideolóxicos tradicionais. Búscanse as cuestións básicas das ideas máis progresistas tradicionais, igualdade, xustiza, redistribución da riqueza, pero inténtanse utilizar un lenguaxe inclusivo co que todo o mundo poda sentirse identificado. Como exemplo, fálase de re-evolución, non de revolución, non? Isto produce tamén un sentimento de identificación e pertenza nas persoas, produce que as persoas sintanse protagonistas. Isto vense reforzado polo feito de que non existen poderes ou intereses que controlasen a senda do movimento. Ainda que desde o principio os certos medios sempre intentaron insinuar que Rubalcaba viña todas as semanas cun maletín cheo de cartos as nosas reunións, realmente pois o feito real de que non existise ninguén detrás, ninguna institución previa organizando isto, pois servía para crear un sentimento tremendo de ilusión na xente. A evolución, pois respecto a este 15 de maio, que gracias a todos estes factores de éxito é un éxito tremendo, pois xa a coñecemos. Despois do 15 de maio produciuse unha acampada espontánea na Porta do Sol, que pouco a pouco vai aumentando a varios miles de personas a causa dos intentos de desaloxo que realiza a policía. A partir da prohibición da Xunta Electoral das manifestacións polas eleccións municipais, esta afluencia multiplícase enormemente durante este fin de semana crítico do 21 e 22 de maio. E finalmente producese esta autoorganización das acampadas a través das asambleas xerais, que no seu conxunto, xunto coa plataforma previa que convocaba o 15 de maio, dá lugar ao que se deu por chamar o movimento 15M. Como sabedes, o día 7 de xuño decidiuse o levantamento dos campamentos, o día 12 foi levantado en Sol, en moitas as outras cidades, e a partir de aí, estas acampadas organízanse en asambleas de barrio que seguirán mantendo esta importante labor. Por lo tanto, agora mesmo, moitas veces escoitase falar do movimento 15M. Que é o movimento 15M? Agora mesmo, principalmente, segue tendo esta organización de Democracia Real Xa como plataforma cidadá, esas distintas asambleas xerais de barrios que siguen traballando cuns puntos en común, que é a súa organización en base a un principio asambleario de toma de decisións. Isto supón unha organización horizontal, é dicir, polo momento non existen postos de responsabilidade cos seus propios poderes. Todos os participantes, independentemente das tarefas que realicen concretamente, teñen o mesmo peso na toma de decisións. Cales foron as conquistas do 15M durante estes meses? Realmente, o típico pensamento cortoplacista deste país fai que, aínda que non pasou ningún ano, moitos tildan de fracaso este movimento por non ter conseguido cambios reais na vida política e económica do noso país. Embargantes, eu penso que si existen claras conquistas que neste corto período de tempo tivemos acadado. En primeiro lugar, eu penso que a máis importante é o logro de despertar a ciudadanía. É dicir, o feito de que a sociedade española sexa capaz de autoorganizarse para protestar, de discutir de política nas rúas, de realizar propostas conxuntas con independencia das inclinacións ideolóxicas de cada un, etc., implica que a sociedade española, que ata o momento foi vista como unha sociedade pouco implicada na política, unha sociedade incapaz de organizarse de forma asociativa, pasa a ser unha sociedade na que as persoas implícanse, reivindican a participación política, producese unha movilización popular espontánea, a necesidade de partidos políticos, de sindicatos, de demais institucións tradicionais. Eu penso que esta cuestión é fundamental. Esta cuestión, ademais, enlaza coa creación de sociedade civil. A sociedade civil é unha parte fundamental de toda a democracia avanzada e consiste na organización da sociedade na búsqueda de objetivos comuns. A existencia dunha sociedade civil é esencial para promover o pensamento crítico, que, como digo, é o motor último dunha democracia de calidade. As manifestacións do 15M posteriores conseguiron que a xente fale máis de política que nunca, que a xente se preocupe do público,
que realmente o cidadán sexa máis crítico con respecto que contan os medios de comunicación maioritarios e os partidos políticos. Agora mesmo temos unha capacidade de análisis bastante superior a que tiñamos fai un ano e realmente hai unha crítica moito máis profunda pois en todos os estratos da sociedade. Unha compañeira nosa, Claudia Álvarez, que escribiu comigo o libro de Nosotros los Indignados, exemplificado polo feito de que ela como profesora pois prácticamente choraba de emoción ao ver que os seus alumnos pois falaban de política nas clases por primeira vez en anos. Realmente pois ese cambio xa é algo fundamental. E por último non podemos olvidar que se está producindo unha influencia na axenda política. Moitas das demandas expresadas e postas en manifesto polos indignados, invisibles hai uns meses, están agora na área política. Son defendidas por moitos partidos minoritarios, como poden ser ECO, como poden ser Esquerda Unida, que realmente reafirmase moitas as cuestións que defendera pois por similitudes cos indignados, intentan achegar os mesmos, e incluso por sectores importantes de partidos maioritarios, como pode ser o PSOE, que co programa das últimas eleccións intentou pois en moitas ocasións acercarse ás reivindicacións deste movimento. En canto ás propostas do 15M de DRI, centrando un pouco a cuestión na desafección con respecto ao sistema democrático representativo. Penso que é unha cuestión básica que hai que aclarar, pois moitos dos medios de comunicación máis tradicionais incidiron en moitos aspectos nesta chamada desmobilización ou abstención que facía o movimento 15M ou o rexeitamento á democracia tradicional en canto a partidos políticos. Creo que isto é en certo modo falso. Non podemos obviar que sí que hai sectores no movimento 15M que optaban por unha vía máis abstencionista, máis de rexeitamento a este sistema democrático existente, pero realmente a maior parte das propostas feitas polo movimento 15M, especificamente por Democracia Real Xa, non buscan abolir esta democracia representativa, pensan en mellorala, pensan en mellorar a nosa democracia. Poñer un adxetivo de democracia real implica que non deixamos de crear unha democracia, senón que queremos mellorar a mesma. Non podemos esquecer que a democracia española é unha das menos participativas da Unión Europea. Por moito que nos queiran vender que a democracia xurdida da transición é unha especie de fin da historia no noso país, realmente temos que ter en conta que hai moitas posibilidades de incrementar a participación cidadá e de incrementar a calidade desta participación democrática que agora mesmo nos ofrece pois o noso sistema político. Hai que ter en conta que o sistema implantado na transición pois dá conta tamén de moitos medos derivados á incerteza dese tempo, pero dada a cultura democrática existente hoxe en día, temos que avanzar na profundización destas estructuras democráticas. Hai que ter en conta unha cousa fundamental que foi repetida durante este tempo. Democracia non é só participar votando cada 4 anos. Como digo, a existencia dunha sociedade civil é básica para unha democracia. Ten que haber un movimento cidadán constante que poda fiscalizar o poder político, que poda poñer sobre a mesa os problemas que en cada momento acucian a cidadanía, que poda poñer o dedo na ferida cando algo está facéndose mal, que poda ter un contrapeso aos medios de comunicación máis maioritarios que realmente están dominados por grandes empresas. Isto é esencial. Esta sociedade política, esta sociedade civil cunha clara participación política máis permanente é o que busca tamén este movimento. E por outra parte, a nivel do propio sistema democrático, búscanse tamén moitas melloras que non pretenden abolir esta democracia representativa de partidos, senón mellorala. Por un lado, con algunhas cuestións máis concretas, como a reforma da lei electoral, como a reforma do funcionamento democrático dos partidos políticos, como a creación de mecanismos eficaces para garantizar a transparencia dos mesmos e para garantizar o control e transparencia da gobernanza en cada momento. E, asimismo, eso é algo evidente, que a súa necesidade, a introducción de novos mecanismos de democracia directa que complementen esta democracia representativa. Non se pretende tampouco deixar de lado o necesario sistema democrático actual, senón complementar a misma con iniciativas legislativas populares reformadas, no senso de que se permitan as mesmas
a partir de un número menor de cidadáns, a partir de ahora mesmo son creo que son 500.000 cidadáns que se necesitan, e non hai unha seguridade que as firmas están tramitadas aínda que se alcancen esas firmas. Nos pretendemos que este límite sexa máis baixo, que no momento en que se alcance teña que ser tramitado obligatoriamente e que ademais podase realizar en calquer tipo de materia, non únicamente nas leis ordinarias. Agora mesmo están limitadas as materias de lei orgánica e de lei de presupostos, non poden ser modificadas pola ciudadanía. Nos pretendemos ir máis alá. Así mesmo tamén pretendemos modificar o uso dos referendos, que creemos que ten que ser un instrumento de democracia directa moito máis extendido, sobre todo naquelas cuestións que afectan de forma máis directa os cidadáns. Creemos que non é algo que poda desestabilizar un sistema democrático consolidado como o noso, de feito é algo que se utiliza xa en democracias avanzadas como a Suiza ou en países como Estados Unidos. E, por outra parte, creemos incluso na posibilidade de utilizar as novas tecnoloxías para establecer novos métodos de democracia directa que permitan unha participación cidadá directa nas votacións realizadas en sede parlamentaria. Isto é unha das propostas máis innovadoras realizadas por Democracia Real Xa, que é a proposta Democracia 4.0, que quizáis aínda non poderá ser implementada porque creemos que hai outras cuestións quizáis que poden ser feitas de forma máis directa, como a reforma da lei electoral, a reforma das ILPs, a reforma dos referendos, como digo, pero esta consistiría no establecemento dun sistema telemático para que os cidadáns, cando así o deseasen, pudesen votar directamente nas votacións parlamentarias, traíndose unha cuota da soberanía en relación ao nivel de participación que houvese. Se participasen 500.000 persoas votando, esa participación detraería ser porcentualmente dos representantes que en momento están no Parlamento, e tendo en conta que se, por exemplo, votase a mitad da población española, pois a mitad das preferencias parlamentarias quedarían anuladas, sendo as preferencias de cidadáns as que terían realmente unha preeminencia. Isto non significa abolir a democracia representativa, sería un sistema mixto entre democracia directa e democracia representativa, e permitiría unha perfecta compatibilidade, xa que no momento en que os cidadáns non decidan participar porque o tema non é do seu interese, seguiría funcionando normalmente o sistema representativo como se en día o coñecemos, pero no momento en que haxa un asunto que realmente requira atención da ciudadanía, estos poderán evitar que os seus representantes pois leven a cabo algo en contra da opinión mayoritaria da sociedade española. En canto ao futuro do movemento, pois agora mesmo estamos en un momento de certa incertidumbre, estamos sometidos a máis ataques a nivel social que nunca, estamos vivindo recortes de todo tipo, estamos nos nosos dereitos, estamos vendo como realmente o estado de benestar está sufrindo ataques constantes, está en risco de ser completamente desmantelado. Creo que é esencial precisamente que este movemento cidadá continúe funcionando. Hai problemas que non poden ser olvidados. Agora mesmo, pois, a propia esenza do movemento, a propia forza que este movemento tivo no principio, gracias ao principio asambleario, está lastrando en certo modo o funcionamento do mesmo. Realmente o asamblearismo e a horizontalidade total, inda que é completamente positiva para favorecer a participación cidadá e o debate nas rúas, está sendo problemática agora a hora de agilizar decisións, de repartir responsabilidades, de valorar o cumprimento dos diferentes obxectivos. Polo tanto, é necesario tamén, sen olvidar a necesidade de manter esta horizontalidade e a asamblearismo de base, pois establecer novos mecanismos de coordinación e estructuración que podan facilitar e agilizar o funcionamento deste movemento cidadá. Esta é un pouco a idea agora mesmo de Democracia Real Xa, de intentar consolidarse como movemento que poda permanecer no tempo e seguir traballando como grupo de presión máis estructurado, como grupo de presión cidadá capaz de poñer o dedo na ferida, de determinar frente aos poderes políticos e económicos que están afectando os cidadáns en cada momento, defender os intereses da sociedade en xeral, non participar como un partido político máis, como moita xente pide o movemento, senón como movimento transversal social con independencia da ideoloxía concreta para realmente defender os intereses da ciudadanía en cada momento.
Creemos que é esencial manter este movimento agora mesmo, é esencial para o fortalecemento da sociedade civil deste país. E consideramos que, por outra parte, é importantísimo tender o global. Temos que pasar da globalización económica á globalización dos cidadás. A próxima cita é o próximo 12 de maio, cando casi se cumplirá un ano da movilización do pasado 15 de maio, e xa estamos traballando pois que con organizacións de todo o mundo, especialmente pois con os movimentos de Estados Unidos, Occupy Wall Street e demais, para volver a reivindicar as cuestións que nos afectan de forma transversal aos cidadáns de todo o mundo. Somos un 99% aquí en Estados Unidos, no resto de Europa, pues que temos que loitar para que un 1% non nos impoña aos cidadáns as políticas que únicamente benefician a ese sector reducido da sociedade. Moitas gracias.